Que me van conceder a pensión de viuvés e que me van ingresar os cartos. Sí, está recoñecido que es viúva. Mira do que di Robert. Diz que vai vir a Galicia e vai pasar por Porto Sás. Rapaces, desmontando o xoguetiño e a brincar por aí outro lado, eh? Por que non podemos xogar aquí? Porque aquí van facer unha pista. Hai que tirar este carballo. Comandante do Servicio Secreto de Rescate Marítimo. Justamente. Tendesme que axudar, Hai que fajamos, Pauliña. Finxir que todo o que lle contei é verdade. Non nos quezas, Xa estamos xuntos. Non te preocupes. Irete buscar o súper, vale? Couto, sí. Ele é o que vai cortar o carballo. É o que te estamos dicindo. Ah, no. Eso sí que no. Buenas tardes. Estoy buscando a Paula. Aquí, comandante. ¿Sí es Paula? Eso dijo eu. Ou saídes dai ou empezamos a cortar. E aquí pase despois Gloria. Adeus, Paula. Falamos solo uns na rede. Ramón, tío, que tens que pensar é que o carballo, con todo o valor cultural que ten, está na túa leira, meu. Vamos e non o cortamos. Non o cortamos. Andrés, Que? ven aquí. Cubala, escuitas, cambio. Cubala aquí, Paula, escuitas, cambio. Papá, intenta o ti. Pepe. Cantas caixas traedes e cando pensades chegar? Así que mañá estamos de festa, non? Sí, vai ser unha festa estupenda. Ainda non sei o que ten de particular. Unha festa como calquera festa. Que va? É unha verbena, mas traemos un famoso para que lea o pregón. Non dende que eu estou aquí. Bueno, tens razón. O que pasa é que o famoso non dá chegado e ten que ler o pregón don Florencio, o mesmo pregón de todos os anos. En Portozás sempre todo tan ben organizado. Sí. Pero ti as dir ou non as dir? Non creo. Non me apetece moito. Para ir só, a mellor non vou. Muller, seguro que daqui a mañá encontrarás alguén con quen ir, dixo eu. Petróleo. Dime. Ponme a min un vaso de viño, un refresco a miña filla e vos tomado que queirades. Como? Ramón Couto invitando un avó. Mi madriña Berta, examina o ben. Examina, ó. Tens razón, señor Couto. Eu creo que non lle vexo pajar un chiquito desde que Paula fixo a primeira comunión. A ocasión ben merece que vos invite. E Loki, tes algún negocio novo, non? Sí, veña, que desta vez? Unha urbanización nova ou vas tirar a igrexa para faceres un parking? Non, esta vez é diferente. O Cubala deu cun banco de pescada e ben selado. Quen? Dis que quen? O Cubala, o pincheiro de meu pai. Si, muller, non me decataba. Oh, por certo, por que lle chamaches Cubala? Debido entre chamarlle Paula e Cubala. Pero decidiuse por Cubala. Home, Ladislao Cubala era un fenómeno. Un dos mellores xogadores de todos os tempos. Sí. Claro, eu son só a túa filla. E cantas caixas trae? 400 cheas de pescada. Dios santo, sabía ben tempo que non recordaba unha marea así, Pepo patrón acabamos de dixir agora mesmo polo chivato. Sí, estaba tolo de alegría. Diz que atoparon o banco de pescada do Aldebarán. O banco de Aldebarán, ese do que se falou tanto. Pensei que era un invento do Merjacho, mira ti. Pois a ver, sí que existe. E ti cala. Que queres, que mañán estean ali toda a flota da Costa da Morte? E que? Os recursos do mar son de todos. O único que hai que facer é explotalos de forma racional. Sí, ti xa estiveches lendo os boletíns de Greenpeace outra vez. Deberías de botar unha ollada a ti tamén. Para que aprendeses algo. Eu non teño que aprender nada de ninguén. Aprendín eu só toda a vida. E teño as miñas propias ideas e os meus propios ideais. Ben, xo sei. O outro día queríasme convencer de que xuntar cartos era o que nos diferenciaba dos animais. Non, déixate de lerías. A ver, Petróleo, ben ou non ben esa botella? Aquí tela a túa botella, meu. Esta vai ser unha boa festa dos franceses. Vai, ó. E como a todos os anos, o maior acontecemento social de Portosás. Seguro.
Hola, María. Eras ti. Espera un momentiño que levo isto ao meu cuarto. María, no, que estiven... Non quero nada. Quero falar en serio, porque mañá... Non. María, eu... María, podíamos ir... María, ves comigo a... María, vou contigo á festa dos Fran... Que decías? Non, nada, estaba pensando. Mañá... Ves... Sí. Iso será? Sí, non, sí. Non, fala ti. Non, fálate primeiro. Estabas ti primeiro. Non, pois nada, iso que... Nada, quería che preguntar polo... a festa dos franceses, se querías vir comigo. Deso mesmo che quería falar eu. Imos, entón. Primeiro pensámoslo un pouco antes de tomar unha decisión, vale? Pero pensar que... Andrés, aínda é moi pronto para que vayamos ti e máis eu xuntos a unha festa. Sobre todo a festa dos franceses, a festa máis grande da vila. A xente deberían falar. Pois que falen. Que vayas ti é lóxico. O xuiz da vila ten que ir á festa dos franceses. Pero se chegamos xuntos, a xente vai empezar a facer comentarios. María, a min danme igual os comentarios. Xa, a ti danche igual, pero a min non. Teño unha filla e preocúpame o que lle poden dicir a ela. Ella xa o sabe, non? Xa sei que o sabe, pero a mí gústame explicarlle as cousas a miña maneira. Non quero que o entenda de outra maneira. Que entenda como? Que entenda que nos queremos? Andrés, unha nena non é capaz de comprender moitas cousas. Non quero que pense que quero sustituir a seu pai. Mas tampouco queria decir eso. María, ninguén vai sustituir a Suso, eh? Xa o sei, pero Iria acordase moito de seu pai. Quero darlle un tempo. Sei, con cuidado. Mira, estou seguro de que Iria o vai entender perfectamente en canto llo digamos. Ti crees? Seguro. E creo que a mellor ocasión para contarlo será mañá na festa dos franceses. Vale. Pois entón, mañán imos á festa dos franceses. Sí, mañán, sí. Sí, é unha sorpresa. Mira que simpático estás ti hoxe. Non, home, non, a sorpresa non vai ser Florencio outra vez. Como que non o crees? Sí, xa sei que Florencio non é moi famoso fora de Portosás. Adiante. Mira, Toñito, teñote que deixar, estou moi ocupada. Non vou correndo a avisar a Florencio. Ata mañán. Adeus. Sabes con quen estaba falando? Non. Con Toñito, o alcalde de Cormelle. Estábase burlando de min pola festa dos franceses e non lle falta razón. Sabes cantos anos leva Florencio lendo pregón? 3 ou 4. 6 anos seguidos. Claro que é moi difícil encontrar a gen que lea o pregón, non? Sí, pero os de Cormelle sempre encontran a gen que yo lea. Iso é verdade, todos os anos teñen a gen famoso ali. Vamos ao noso. Preguntaraste para que te chamei, non? Senta. Pero supoño que será polo do preito que che dixen que lle podemos poñer o da rosquilla, non? Non é iso. Non é posible, no. Celia. É que eu falei con el, E claro, eu xa lle dixen que, efectivamente, o burato da rosquilla é intrínseco da rosquilla. Pero claro, non o pode meter no preso, non? Eu falei con consumidores... Ladislao, non é iso. Ti tesme dito moitas veces que poderías traer algún famoso para ler o pregón, non sei? Muller, eu fixen as miñas amizades en Santiago, sí. Ben, eu estiveno intentando, pero non hai maneira de traer a alguén. E non quero que Florencio lea tamén este ano el o pregón. Así que só me quedas ti. Eu podo preparar algo diferente, claro, outro estilo. Non queda moito tempo. Podes ou non podes conseguirme alguén para mañá? Sí. Deixo nas miñas mans, é un par de chamadas, un par de xestións e listo. É que non podemos consentir que os de Cormelle se sigan burlando de nós. Deso non. Ladislao, o honor de Portosás queda nas túas mans. Celia, non teño palabras.
vou facer unhas xestións. Que che parece? Tenme informada. Se non estou aquí, estou no único. Celia. Deixa. Non te vas a arrepentir deste encargo, eh? Celia, confía en mí. Demo de festa dos franceses. Como xa sabedes, mañá é a festa dos franceses. A ver quen sabe o que conmemoramos en Portozás nesta festa. Iria? Que nos anos 20 naufragou o Bretagne, un barco da Armada Francesa. Moi ben. Foi exactamente no 1922. E que foi o que pasou no naufraxio? Rosa. Que os mariñeiros de Portozás conseguiron que ninguén morrese no barco. Iso é. En agradecemento ao comportamento heroico da xente de Portozás, as autoridades francesas fixeronlle varios regalos á vila. Alguén me pode contar algunha característica desta festa? Fito? Que vostede leu pregón sorpresa, don Florencio? Non, Fito, que va. É tradicional que o nome do encargado de ler o pregón sexa unha sorpresa. Pois últimamente estamos rompendo a tradición, Home, sí. Debo recoñecer que nos últimos 6 anos dase a casualidade de que a personalidade elixida fun eu. Pero que conste que para min é un honor inmerecido, Este ano vai ser vostede outra vez a sorpresa? Pois non o sei. Pero, por se acaso, eu xa teño preparada unha pequena disertación sobre o naufraxio do Bretagne e o comportamento heroico da xente de Portozás, da que vos podo adiantar algo, se queredes. Non se moleste, xa escoitaremos o día do pregón. Si, non adiante nada que despois perdese a sorpresa. Non, este é un pregón educativo, así que escoitade. Outra vez, a noite fría de novembro. Nunha noite fría do mes de novembro de 1922, o Bretagne, un barco da Armada Francesa, capitaneado por Messier Boisboudin, naufragaba fronte á costa de Portozás. Así que Andrés e máis ti idesiu xuntos á festa dos franceses. Sí, despois de lle dar moitas voltas decidín ir. Voltas? A que? Non quero dar que falar a ninguén. Outra vez con iso? Sí, sobre todo por Iria. Non me gustaría que tivese que escuitar cousas por aí de Andrés e eu. Fala con ela? Sí. É que lle dixo que estou cun home que non é seu pai. María, que Iria é unha nena, pero non parva. Non sei. Eu quero explicarlle as cousas á miña maneira, para que as entenda. Non lle tes nada que explicar, que o sabe de sobra. Ela é todo Portozás. Pois peor aínda. Non quero que ela pense que non lle conto as cousas porque teño algo que esconder. Ai, que complicadiña me és. Sí, complicadiña por parte de nai. Que vas levar á festa dos franceses? Non sei, calquera cousa. Pero non había que ir ben elegante a esa festa? Sí, pero non teño moita roupa para sair. Desde que pasou o desuso non fun as festas. Pensando eu, vouche prestar un vestido que ainda non estrei. Xa verás, vai che quedar de medo. Como vas prestar un vestido que non estreaches? Ti espera, va a reventar a festa. Como que reventar a festa? Que clase de vestido é? A clase de vestido do que falan todos. Ai, sí? Pois nada deso. Xa sei por onde vas. Esta tarde levo cho ao súper. E logo ti non vas ir á festa? Non sei, non creo. E logo o petróleo non che dixo nada? Non. É porque non lle diste. Estou farta de ser eu a que tire da historia. Que complicadiña me és. Sí, son complicadiña por parte de pai. E el un inmaduro por parte dos dous. A parella perfecta. Moi ben. Hoxe pola tarde temos o último ensaio antes da actuación de mañán, vale? Veña, vamos. Vedes, sempre o mesmo, é sempre o mesmo. Xa estou vendo, don Florencio falando do barco francés ese, e nós bailando para os nosos pais e para 4 gatos máis. Fito ten razón.
É sempre o mesmo. A min así non me compensa. Estaba mellor xogando fútbol, a ti que che parece? Es deixarnos colgados. Xa sabes que hai poucos rapaces que queiran É bailar. porque non hai máis rapaces, porque ninguén nos ven ver. As rapaces non vos importará, pero a nós sí, verdade? Sí. É certo. No grupo de baile de Cormella hai tanto rapaces como rapazas. E van bailar a unha chea de sitios. É porque bailan tanto, porque saíron na tele. Se nós saíramos na tele, xa sobrarían rapaz que quixeran bailar. E todas esas cousas, actuacións. Pero como íamos seguirnos na televisión? Habría que facer que un da tele nos viñara a ver. En canto me vexan dar os puntos, buah, imos ao programa dereitiños. Pero mi que es fantasma, Serei fantasma, pero veñen os da televisión á festa dos franceses ou eu non bailo, así que ti verás. Pois eu tampouco. Kubala, aquí Paula. Escuitasme, cambio. Kubala, aquí Paula. Escuitasme, cambio. Pero ten unha pija, home, é unha prepotente. Se quere a festa que o diga, que sabe falar igual que a min. Pero pide yo, tía. Mulleres é o que queren, é eso. Canta tras delas. Por eso, como sei que lle gusta, me lle digo. Bueno, te entendo, xa. Mira, Mago, o dos homes e as mulleres no mundo inteiro é un problema de física e máis de química. Bueno, logo, se ti o dis. Entendes, sí, porque Berta e máis eu, pois, na física, pois, bárbaro, vento en popa, entendes? Porque eu son a repanocha na parte física. Tranquilamente se podería rodar un documental no meu dormitorio. Daquela o que falla é a química. Claro, que é un fallo químico, meu. Un fallo químico porque Berta e máis eu o que pasa é que, como te diría eu, que non somos solubles. Igual que o café. Xustiño, igual que o café. Ela é un con leite e ti és un cortado. Sí. Si, bueno, o que che quero dicir eu é que Berta e máis eu non nos disolvemos ben. Xa. E ti que che contou a historia esa da física e da química? Un ruso, contoume un ruso, un mariñeiro ruso, un que estaba en Oslo, tiña unha barba, era un tipo curioso. Era descendente ilexítimo do último zar ruso que houve. Mira se era curioso o tipo que tiña unha foto probando un camisón da Anastasia Romanov que dis que saje viva. Moi bonita a historia esa da física e da química, moi bonita. Home, como non vai ser bonita, Manjo, é prácticamente unha metáfora. Pois meta fora ou meta dentro. Tío, que tens que facer? É invitar a Berta a festa dos franceses, son. E alíase de mesturar todo canto haxa, ali, todo. Xa, pero que non sei, xa verei. Xa que ela non me invita antes, a ti que che pasa? Acabo de falar co Kubala. E que? Con esa carga, cando viñan de Aldebarán, entrou unha vía de auga. Corriuse xa carga, cos helados que veñen, vai chamar a teu pai, pero xa, Correndo, Mi madre. Xesús. Isto non che meten nin unha boa pinta, A min Non tampouco, che me gusta nada, ves? Non sei se chegaron ben a terra. O mar e as mulleres. Vai haber que E que nunca sabes por onde van sair. Outra metáfora. Outra, sí, é sen querer. É como é. Espera, non te movas, Queda aí. Así. Hola. Que te parece? Un pouco escaso. Modelo As noites alegres de Porto Zas. Mas dun xuiz perdería o xuízo por un vestido como este, non? Sí, é precioso. Gústache, entón? Sí, o que pasa é que non me atrevo. Por qué? Máis que nada polo escote. Pero si é o mellor que ten o vestido. Xa, pero non podo levar iso, Berta. Sabía que me ias dicir iso. Por iso trouxen aquí outros dous para que poidas elixir a gusto. Mira. Mira este malva. Non. Teño outro aquí cor marfil, xa verás que bonito. Ai, ese. Mira, que favorecedor, Este gústame. Sí? É moi elegante. Pois non se fale máis, quedas con el e lévalo á festa. Gracias, Berta. Nada, muller. Non sabes a sorte que tes de poder ir á festa con Andrés. Oxalá o teu mudo de petróleo fose igual. Anda, muller, anda. Xa verás como o petróleo tamén che pide que vayas con el. Agora que fago o que queira, xa tanto me ten. E ti falaches con Iria para dicirlle o que lle tiñas que dicir? Non, aínda non. Anda moi ocupada cos ensaios das bailas que van antes do pregón. Hola, estades falando de festa de mañán? Sí. Vai ser unha festaxa. Non me digas. Este ano pregón sorpresa vai ser un pregón sorpresa. Sí, muller. A noite fría de novembro de Don Florencio. Non, este ano vai ser diferente. Vai ler o pregón o famoso. Sí? É que famoso.
Ai, non sei, eso levo a Ladislao. Ui, pois por se acaso non descartes a don Florencio. Ai, xa veredes, os de Cormelle vaille quedar o sorriso conxelado. Pero que teima tedes cos de Cormelle? Xa me parecedes os do anuncio ese do Fairi de Villarriba e Villabajo. E ti, Berta, non estás celebrando a festa con moita antelación? Non, muller, é que lle vin traer uns vestidos a María para que escollese un para a festa. Pois non gastaron moita tea nel, non é? E ti vas levar ese vestido? Non. Vas nos frío. Eu vou levar este. Ai, ese é moito mellor. É bonito, eh? Sí. Eu marcho, que teño que cambiar. Marchas? Que pasedes ben na festa esa. Gracias. E logo non vai ir. Ah, que pasa? Petróleo fixo e outra petrolada. A vía da auga aumentou, pero por agora responden ben as bombas. Cambio. Que velocidade traedes? Cambio. Unhas 5 millas, cambio. Eso é, non forcedes, cambio. Non queremos ir máis rápido para que non aumente a vía da auga, cambio. Ti como ve la cousa, Pepe, cambio. Complicada, pero imos intentar chegar a Porto. Non queremos perder o peixe, cambio. Así me gusta, machotes. Aguantado que poidades, cambio. Que tal van os preparativos da festa, cambio? Estamos preparando a mellor festa dos franceses que vistes nunca, cambio. Xa teño gana de chegar, cambio. Non teñades presa. A festa espera por vós. Non empezamos ata que todos esteades en terra, cambio. Levamos pescada de Aldebarán para celebralo, señor Couto. A mellor do mundo, cambio. Dillo, rapaces, que cando o peixe estea no porto, haberá uns cartos cos que non contades. Cambio. Non se preocupe, Ramón. Estamos todos de acordo en non abandonar o barco ata que non quede máis remedio. Cambio, porto. Isto non che me gusta nada, eh? A mí tampouco, pero a verdade é que quedas todo de acordo. Hola, Iria, que tal? Hola, Andrés. Gustache este traxe? Sí, estás moi guapo. Vale levar a festa dos franceses? Sí, é para a festa. Vas ir con miña nai, non? Sí, dixo ela. Non, imaginábao. Iria, tú nai máis eu temos que dicir algo moi importante. Bo, xa sei o que me ides dicir. Ok. Que miña nai máis ti sodes mozos. Pois sí, sí, é unha maneira de dicilo. Andrés, que xa non son unha nena, eh? A ver, ti como sabes que somos mozos? Porque non son parva. Así que se nos nota, eh? Sí, sobre todo cando vos andades bicando as agachadas. Víchesnos? Non, era para ver o que dicías. Ben, deixémolo o tema. A ver, que é iso tan urxente no que che teño que axudar? Nada, o grupo de baile. Que lle pasa? Que Fito máis unhas rapazas do grupo de baile queren sair na tele como os de Cormelle. E para que queren sair na televisión? Fito di que é pola publicidade, para conseguir máis actuacións. E que ides facer? Non sei, porque non coñecemos a ninguén que nos poida vir ver. Pois buscado, eu. Teredevos que esforzar, non? É que non sei por onde empezar. Anda, axúdame. Vale. Pero só é unha axuda, eh? Isto é cousa vosa e tedelo que solucionar vos mesmos. Mira, este é o teléfono de Xosé Ramón Galloso. Galloso é amigo teu? Sí, coñezo desde os tempos da facultade. Ti crees que podría vir vernos? Chamadeo. Seguro que se ten tempo non lle importará vir a Portozás para ver o vosso grupo de baile. Pero non lle digades que chamades da miña parte, eh? Convencido de vos. Gracias. Cando yo diga a Fito... Iria, non lle digas a tua nai que... Che dixen que somos mozos. Sabes quen vai ir á festa dos franceses? Non sei, todo o mundo, supoño. Todo o mundo, todo o mundo. María, que vai ir con Andrés. Xa era hora de que foran xuntos a calquera parte, non? Invitou-na el? El, claro, está prácticamente obrigado a ir. Claro. Non me digas. O xuiz da vila, Berta, ten que ir á festa dos franceses e ir á súa parella, dixo eu. Claro. Así que o xuiz non pode faltar. Claro, sí. E ti tampouco. Ti a la nosa doutora tes que ir, non? Porque
A festa dos franceses non é unha festa calquera, é o acontecemento social do ano. Iso din. Sí, primeiro o pregón, logo ven a recesión oficial, que é aquí no bar, e a xente divertidía. É unha maravilla, é unha Pois a ver. A ver, que? A ver, por que non me dis que vaya contigo á festa? Pero como non mo pediches antes, muller Iba? Petróleo, ás veces posme mala. Era unha broma, muller, era unha broma. Ia te invitar, veña. Vai daí. Era unha Só broma. estragaches todo como case sempre. Como a case sempre, pero o case é o aquel da cuestión. Veña, eu... Entende, Ruliña? Nin ruliña nin gaitas. Adeus, Celso. Ai, agora son Celso, Berta, Bertiña. Mira, pase que se echa unha pija, que se echa un pouco pija, pase, pero que non teña sentido de humor meu. Xa, que lle pasa a Berta? Non, que ia invitar a festa dos franceses, empecé así un pouco en plan de broma e acabou enfadada, que é que... Hai química outra vez, non? É que é o que dixías ti do cortado ese co café con leite, ese. Claro. É que machiño. Portosás, escuitadesme, cambio. Cubala, aquí Paula. Como vai todo? Cambio. Un pouco peor. Dille a teu pai que se poña se anda por aí, cambio. Pepe, xa te escuito, cambio. A vía aumentou. A bomba non dá achicado toda a auga que entra, cambio. Xa saiu a lancha de salvamento marítimo. Chegará onda vos dentro dunhas horas. Acompañaravos por se hai problemas. Cambio. Moi ben, cambio. Pensas que ides chegar a Porto sen problemas? Cambio. Como non imos chegar? Xa o decidimos. Esta carga non a perdemos nin tolos. A pescada de Aldebarán é a melloriña. Cambio. Así se fala. Cambio. Volvemos falar dentro dun momento. Cambio corto. De acordo, Cubala. Sorte. Que che dixen eu, manco? Que che dixen? Isto non che me gusta nada, porque estes dous están empeñados entre roubar o Porto e unha tolería. Claro que é unha tolería, claro que é. Pero Pepe é bo patrón, home. Tranquilo. Se verás como chegan a terra sen pejas, home. Se verás. O mar e as mulleres, Carallo, parece un gacho, Recordade que mañán temos a actuación antes do pregón. Teredes os traxes preparados, non? Sí. Moi ben, pois ata mañán. Xa vos lo dixen pola mañán. Vai ser o mesmo conto de sempre. A ninguén lle importa o grupo de baile. Fíxate razón. O que eu dixo, como non saímos na televisión, non nos fan nin caso. É certo, Cunha besoa que saísemos bailando na televisión, íanos sobrar actuacións. Porque bailar bailamos de medo, non? Xa, pero como facemos para que nos levan a tele? Hai que ter contactos, Eu teño solución. Ala, vas a ir outra vez co conto de que temos que ensaiar máis, non? Este é o teléfono de Galloso. Consegilo. Non foi fácil, pero hai que ter contactos. E como conseguiches? Demo a Andrés e amigo dele. Pois vámonos chamar, non? Dixo eu. Vamos. Vaya. Perdón, un minuto. Sí, hola? Galloso. Sí, son eu. Galloso. Mira, é que somos do grupo de baile de Portosás, aíños de Portosás. Non sei se ouvi falar de nós. Home, agora así de súpeto, a verdade é que non me acordo, perdoa. Di que non nos coñece. Non me extraña nada, falla publicidade. Non lle dixas que chamo de parte de Andrés. Andrés, que Andrés? Pregunta que Andrés. Andrés Domínguez. Chámase Andrés Domínguez. Ai, Andrés Domínguez, home, que tal lle vai por aí? Dalle unha aperta moi forte da miña parte, Ben, é moi amigo meu. Mira, nós o que queríamos é que nos viñese ver bailar mañán a tardiña. Poesía de boa gana, home, pero resulta que mañá xusto teño que estar todo o día metido na televisión. Di que non pode. Xa sabía eu que non era tan amigo do xuiz, Pero non podía facer unha escapadiña. De verdade que me resulta imposible, Mañá xusto imposible. É que é moi importante para nós, aunque sexa só un par de pezas. A ver, imos facer unha cousa. Vaime ser moi difícil. Vou no intentar, así vexo vos bailar e de paso doulle unha aperta a meu amigo Andrés. Pero non prometo nada, Vale, moitas gracias. Ata mañán.
Dixo que ia intentar. Que ben nos entendemos, Seguro que sí. Iria, ves moi apurada. Sí, é que sabes que mañá ven Jalloso vernos bailar. Non me digas. Non é seguro, pero dixo que o ia intentar. É como destes con el. Deu-me Andrés o teléfono. Ah, e Andrés coñece a Jalloso? Son amigos. Coñécense de que eran estudiantes. Pois, a ver se se ve bailar. E tamén o vas coñecer. Digo eu que Andrés presentaracho. Como ides ir xuntos. Como sabes ti que imos ir xuntos? Díxomo el. Como? E tamén me dixo outra cousa, O que? Que sodes mozos. Como que che dixo? Pero... A min pareceme ben. Pero como que Andrés se contou que somos mozos? Eu xo sabía, Pois Andrés e máis ti xa sabedes máis que a min. Anda, mira un pouco a tele. Bo. Berta, hola, que tal? Non, mira, por favor, non me contes nada de petróleo agora. Xa para último. Que Andrés lle foi contando a Iria que somos mozos. Como que é que? Quen lle mandou? Espera que o colla. Como vai o de Cubana? Non sei, dis que a lancha de salvamento está a chegar, a ver se teñen sentidiño e abandonan o barco. Non hai por que correr riscos innecesarios. Andrés, podo falar contigo? Sí, claro. Vou ver se hai noticias. Parece que ven algo de Maruxí, Quen che deu permiso a ti para contarlle a Iria que somos mozos? Eu non dixen iso exactamente. Ai non? Xa dixo que sí. Dixo iso. Pois sí. De todos os xeitos xa tiñamos que contarlo algunha vez, non? Como que tiñamos, Andrés? Iria é filla miña. Xa vería un momento máis oportuno para contarlo. Ela xa o sabía, Como que eu sabía? Sí. Mira, Andrés, eu son súa nai e eu decido cando e como lle conta a miña filla se teño mozo ou deixo de telo. Perdoa, que non pensei que fose para tanto. Total, mañá é a festa dos franceses, xa lle ias contar, non? Andrés, non vai haber festa dos franceses. Claro, o do Cubala. Espero que todo saia ben. Eu tamén. Algúns mariñeiros que navegan no Cubala son amigos meus e vellos compañeros de Sus. Entendo. Xa falaremos, vale? Pero estás enfadada polo de... Sí, estou enfadada, sí. Celia, queríalle falar todo o pregón. Mira, Ladislao, non estou para moito os contos do pregón co que lle está pasando a teu pai co barco. Pero todo vai ben, non sei? Verá, O Cubala. Xa chegou onda a nosa lancha de salvamento, pero non imos abandonar o barco ata que vexamos a cousa moi negra, cambio. Estades seguros de que non hai perigo? Cambio. Por agora imos quedar no barco, estamos todos de acordo, cambio. Como vai a bomba? Cambio. Xa non dá achicada toda a auga que entra, cambio. Pepe, son petróleo, abandonado o barco. Non se sabes todos que vai ao carallo a pescada de Aldebarán. Cambio. A decisión de abandonar ou non o barco é miña, cambio corto. Que tos. Papá, tens que facer algo. Eu non podo facer nada. É Pepe quen ten que tomar a decisión, para iso o patrón. Sí, pero ti xa sabes que el sempre che fai caso. Teño medo de que o mar empeore. Necesito unha opinión autorizada. Vas chamalos de salvamento marítimo? Non, dixen autorizada. Manjui, vai ao porto e díllame al Jacho que veña. Zumbando, Vamos, aquí está Melgacho. Séntame, Melgacho, por fin. Mira, o meu pincheiro Cubala ben selado. Encontrou un banco de pescada na zona de Aldebarán A pescada de Aldebarán non é para coller. Eso non importa agora. Corriuse a carga e entrou unha vía de auga. Eles queren seguir para salvar o barco e o peixe, pero... Que podemos facer? Como veste o mar? Pensas que o Cubala pode resistir 50 millas máis? Levaron moita pescada de Aldebarán. Veñen cheos. Hoxe o mar está falando só. Porque non ten a pescada de Aldebarán. E que di? O mar quere decidir a dirección das correntes. E pregúntalle a pescada de Aldebarán.
pero co bala levou a pescada toda. Daquela que? O mar non se decide. O mar non se decide, porque non ten a pescada de Aldebarán. Pensas que o barco resistirá ou non? Se Aldebarán quedou baleiro, o mar vai seguir preguntando. Papá, non temos moito tempo. Vai ser mellor que tomes unha decisión xa. Tes razón. A ver se te entendín ben. A ver, Kubala. Pepe, oesme. Son Couto, cambio. Si, escoitamos, cambio. Deixado o barco dunha vez, cambio. Non, imos aguantar un pouco máis, cambio. Deso nada. O mar vaise por peor nas próximas horas. Non corrades máis riscos. Pensade nos vosos familiares. Teños aquí diante de min. Pero se deixamos agora o barco ao jarete vai ir a pique, cambio. Que se afunda o barco e máis o peixe. Xa virán tempos millores para a pesca. Cambio. Está ben, agora mesmo abandonamos o barco. Cambio e corto. De acordo, boa sorte. Cambio e corto. A ver se te entendín ben. Non volvades pescar en Aldebarán. Tienes razón pola mañán, Ramón? Que? Que mañán imos ter unha boa festa dos franceses. Tómalle algo, a ver, invito eu. Ponlle aí unhas chiquitas. Que celebramos? Celebramos que a tripulación do Kubala ven para a terra a salvo, meu. Ou que? A ver se... Alegra esa cara, home. Sinto, señor Couto. Nada de sentilo. Fixestes o que había que facer. Pero perdemos as 400 caixas. Non te preocupes. Ademais, o banco de Aldebarán era mal sitio. Pero se hai pescada a fartar. Tanto ten. Non volveremos pescar ali. É porque non? Eso xa cho contarei outro día tomando uns vinhos. Agora, o importante é que esquesades todo e que vos divirtades na festa. Non estou eu para moita festa. Nada, nada, todos a festa que invito eu. Gracias, señor Couto. Pois daquela marcho coa familia. Ata logo, Pepe. Vémonos esta noite, Sen falta. Xa ven aí a bruxa esa. Vaime montar unha boa polo do Kubala, xa verás. Moncho? Que che dixen eu? Que? Vez falar do barco, non? Sí. Onte vin como falaches con Pepe. Pois veña, solta o que teñas que dicir. Hai ben tempo que non vía ninguén comportarse así nun momento tan duro. Portácheste como Moncho, que eu coñecín hai moito tempo. Moitas gracias, Celia, moitas gracias. Que sí, Monchiño, que sí. Moi ben. Non soñes con conseguir o permiso para derrubar o casón de Fontenova. Ni no toques, oíchesme? Eu fun á pescada unha vez en Aldebarán. A mellor que hai. Pero claro, despois o mar pregunta Que? Non te acordas de min? Sí, home, do colexio maior. Ladislao, non te acordas cando me puxestes espido ali na praza do Obradoiro untado de sobrasada? Oíche? Parece que non lle vai moi ben a Ladislao co tema do prejuízo sorpresa, non? Non, leva aí 3 días falando por teléfono, ninguén lle quer vir. El tiña boa intención, pero... Boa intención. É un bardallas. Que lle manda mentir dicindo que coñece unha morea de famosos. Estalle moi ben con ter falado comigo, con pouco de tempo xa tiña eu a papeleta solucionada. Claro, como Home, non non. se nos ocurriu antes. E quen tería chamado ti, ovella? Que sei, moita xente, Mauji, por exemplo, Mike Jagger, o do Rolling Stones. Nunca vos dixen que coñeci? Sí. Coñeci en Inglaterra, nunha viaxe, un tipo curioso, ele, incluso lle botei unha má a compor algunha que outra canción. Mas lle gustaba Mike de min. Era como facía eu a tortilla de patacas, é curioso, Sí, Por que? Ia facer ti tortilla de patacas e máis cancións con Mick Jagger. Xuro, cho. A ver, Petróleo, agora conta todo. Por Bianca.
Bianca, a muller de Mike, claro, estaba por min. Eu non lle quería facer un feo a Mike porque Mike é un amigo. Sí, díxalle que é de parte de Ladislao Couto. Couto, coñecémonos da facultade. Acórdase de min, non? Non, pero aquela non foi culpa miña. Eu como ia saber que aquelas cortinas eran inflamables? Eu tiña aquel pelazo. Non chamo máis, tranquila. Que era de lado? Como vai o conto de... da buscada famoso? É unha risa, non? Fatal, vai fatal. Non atopa ninguén. Pero entón por que lle dis a Celia que coñeces famoso para ler o premio? Coñecía, pero cambiaron de teléfono. Xa te metiches noutra, Ladislao. E que vou facer? Vos non sabedes cando a voz da consciencia vos avisa de que cale de la boca para non meter a pata? Sí. A mí non me avisa nunca. A miña debe estar de vacacións. E que pensas facer agora? Que vou facer? Que se fai nestes casos, non? Dicirlle a verdade. A verdade? É o que gaño con eso. Coño, o que facer é desaparecer ata que acabe a festa e listo. Non, home, Ladislao, non podes facer iso. Tens que falar con ela. No, si ten razón. Que malouba que ten Celia. O mellor que pode facer é desaparecer 3 anos, polo menos. Eso, home. Tina por riba dalle consellos. Ladislao, ela está esperando pola persoa que quedaches de traer. Se avisas agora, tal vez este a tempo de encontrar alguén, non? Alguén? A don Florencio. Mima, xa estou vendo. Unha noite fría de novembro de 1922, cando estaba... Vale, xa vale. Tens que falar con ela. Canto antes, mellor. Se non vai ser peor, Andrés ten razón, Ladislao. Mira, se queres vou contigo diciros. Vos queredes que é a mellor. Bueno, vamos lá. Estou vendo xa a sorpresa deste ano. A forma que vai usar Celia para matarte. Bueno. Eu marcho tamén. Marcho, teño que repasar unha nasa aí no porto. Veña. Ata logo, Magui. Ata logo. Ata loguiño. Aquí lle ven en riba Ladislao. Este ano ven revirar a festa esa dos franceses, Dime a min. Onte María venme dicir que non quere vir á festa. Aló? Porque lle dixen a Iria que ela máis eu somos mozos. Carallo. Ata logo, María. Chao, Silvia. É nada. E contoulle a Ire que somos mozos. E que máis terá? Non lle pensabas dicirte? Pois eso. Tiñolle que contar eu que para iso son súa nai. Ademais, prefiro que as cousas vayan ao seu tempo. A modo, sen presas. Pero que ten iso que ver con Iria? Moito, Berta. O meu con Andrés afecta a ela tamén, digo eu. E ela está encantada, non ves que adora a Andrés? Non é eso, Berta. E logo que é? Que non entendo por que Andrés ten tanta presa en que o saiba todo o mundo. Primeiro fala con Iria, despois quer ir comigo á festa dos franceses. Ala, aí vou eu de moza do señor Suís. Non vas ir á festa dos franceses? A festa estaba suspendida á espera do que pasaba cos mariñeiros do Cubal. Os mariñeiros do Cubal están perfectamente e a festa vaise celebrar. Ainda así, estive pensando que non debería ir con Andrés. Pero por que non? Berta, mira, ti non entendes. A xente, a esa festa, vai toda elegante. Antes amañábanse ali as bodas, había pedidas de man, e por se non o sabes, a xente vai cada un coa súa parella. E Andrés é a túa parella. A iso é o que lle teño medo. Ai, a viúva de Suso Maroto non tardou moito en encontrar outro pro sitio. Empeza a non referirte a ti mesma como a viúva de Suso Maroto, xa verás como te sentes moitísimo mellor. Eso ten razón. María, Andrés quérete. Por iso ten tanta presa en que o saiba todo o mundo. Ti crees? Claro, muller. Ademais, hai que ter en conta que é xuiz, que prefire estar contigo que ver un partido de fútbol, cousa rara. É que é guapísimo. E ti vas ir con Petróleo á festa? Discutín con ele. Por qué? Por facelo rabiar. Pobre Petróleo. Revéntame ese home. Agora estou esperando a que se desculpe comigo para leválo a rastro á festa esa. É que non hai maneira, señor. Sí, Toñito, xa verás. Xa verás. Este ano temos un famoso de verdade. Non, non é broma ninguna. Non. Ides ver os de Cormelle. Sí, é todo gracias a Ladislao, fillo de Couto. Ata tarde. Adeus, Toñito. Hola. Estaba falando con Toñito, o alcalde de Cormelle. Están tolos de envexa. Ai,
envexa, que mala é. Deso viñamos falar con vostedes, serio. Do pregón? Sí. Meu irmán, que lle ten algo que dicir. Vesme dicir que non vai dar, non? Sí, é dicir, non. O que meu irmán lle quere dicir É que todo vai ben, Celia, todo vai ben. É que é o pregoeiro famoso logo. Famoso vai ser, sí. É moi famoso? Moi famoso é. Pois mira, sabes que che digo? Que non quero saber quen é. Que? Que non, que quero que sexa tamén unha sorpresa para min. Que non. Celia, é mellor que escuite. Non, ten razón, Celia, mellor unha sorpresa, un suspense, non? Van quedar coa boca aberta. É pensar que estes anos non confiei en ti. Vas meter que perdoar, Ladislao. Que ás veces fun moi dura contigo. Que va, muller, tampouco hai que porse sentimental, non? Sí, oi, este ano, por fin, non imos ter que aguantar a Florencio e a súa noite fría de novembro. Tampouco estaba tan mal, a mí... Deixo estar. Temos que marchar, Pauliña, que é tarde. Non molestamos máis, Celia, marcha. Sí que molestamos máis. A ver se vos aclaramos. Non. Temos que marchar, Paula, que é tarde. Ata a tarde, Celia. Ata a tarde. Se cadra, hai que ir pensando nun posto para ti dentro do Consello. Celia, nunca te dixera, pero sempre o pensei. Neste Consello vai haber un antes e un despois do teu mandato, Dígoche como o sinto, Vamos, Paula. Dígoche como o sinto. Un antes e un despois, Celia. Adeus, Ladislao. Que? Quedarás a festa, non? Non sei, non estou de humor para festas. Petróleo, dasnos un vaso de auga. Douvos 20 vasos de auga. A que hora bailades? Dentro dun momento. E esas caras? Ainda non veu Galloso. Polo visto, non sodes tan amigos como dixías, Como? Pito, Galloso xa dixo que lle ia ser moi difícil. Xa, pero se fosen tan amigos como di, seguro que viña. Non sexades tan impacientes, aínda non é a hora, Está a tempo de aparecer. A ver se é certo. Vamos, Iria, que nos esperan na praza. Ven logo a festa, Andrés. Non sei, sabes se ven tú a nai? Non, está de mal humor. Vamos, Iria. Non saberás por que está de mal humor, non? Non. Iria, estános esperando. Marcho, Andrés, ata logo. Ata logo. Agora vos vou ver, vale? Home, Ladislao. Que? Como reaccionou a señora alcaldesa cando lle dixeches que non había famoso? Pois, me atrevín a dicirlo. O que sei. E ademais, xa vai sendo hora. De que? De fuxir cara a Fraga e agocharme ali nunha cova escura e húmida. Viña por provisións. Pero como te vas a agachar? Non podes facer iso. O que non podo é dicirlle a verdade. Ti non sabe a ilusión que tiña ela. Entón, Celia aínda non sabe que non ten a ninguén para ler o pregón. Non fun quen a dicirlle. Pobre Celia. Pobre Celia. Pobre de min, cando saiba me colla por diante. Vai ser de primeiro grau. Ladislao, teslle que dicir a verdade. É o que gaño con eso. Xa verás como ela comprende enseguida. Ademais, non podes estar agachado toda a vida. Vou intentalo. Cando remate as provisións xa pescarei truitas no río ou... Mira, díxete de Lerias e vai falar con ela. Acabará por sabelo, así. Sí, pero non estarei ben lonxe. Escoida. Tens que dar a cara, Ladislao. Aí está. Non vas poder negociar ti con Celia. Ti que és un abogado persuasivo, con carácter seguro de ti mesmo. Sigue, non pares, non? E berra máis, que non te escuitan no fondo. Decidido, entón? Que remedio, terei que dicirle a verdade, non? Aí está. Veña. Eu marcho. A ver que tal bailan eses nenos. Ata logo. Aboriño. Viche lo que che dixía, os 4 gatos de sempre. Ainda pode vir. Xa. Aí estás a Galloso, non é Galloso? Ei, xa sabía eu que non ia fallar, Eu son Fito. Home, Fito, claro, si, pois foi-me difícil vir, O que pasa é que o pediches con tanta insistencia que dicen, hai que estar con estes rapaces, Tedes un amigo moi persuasivo, Que? Don Andrés. Calla, amigazo. Como está? Alegro moito de ver. Que te dice? Que de Xui de Portozás. De Xui de Portozás. Mira, sí, o que quería. Pois alegro moito, de verdade. Estou pensando que me tens que facer un favor. Ven comigo ao bar da confraria, agora. Imos alá, tío. Ei, que imos bailar agora? Sí, prometo vos que ven enseguida, vale? E que mira ti, Celia, nós
Xa estamos afeitos ao pregón de Florencio. Inda por riba, ten moi boa planta. Aquela ve, ali na praza. Sinto, Florencio, pero este ano vai ler o pregón a outra persoa. Pero Celia, se xa o teño todo preparado. Sinto. Vou falar do heroicamente que se portou toda a vila de Portozás no rescate dos náufragos. Xa todos sabemos que foi unha noite fría de novembro. Pero este ano vai ser un famoso que leo o pregón. Un famoso. Sinto. Van rabiar os de Cormello, non sei, Ladislao. Si precisamente Celia queríalle falar... Xa tiña que estar aquí o noso amigo, non? Deso, queríalle falar. Veña, agora volvemos, rapaces. Agora. De que o... Que? O prejueiro, non? Sí. Ei, manda carallo, Galloso. Mira. Galloso, que calado tines, Aquí tes a José Ramón Galloso, estaba preguntando por ti aí fora. Hola. Son Celia Rey, alcaldesa de Portozás. Como estás? Fermosa vila, encantado. Faloume moito dela o amigo Ladislao. Perdón, cheguei un pouco tarde, estive na televisión todo o día. É pensar que cheguei a duvidar de ti. Mira, Pensei que sería outra fantasmada das túas. Fantasmada, co amigo que somos Xoselín máis eu. Xosé Ramón máis eu, de sempre. E desde cando vos coñecedela? Desde a facultade, non? Sí. E vostede como sabe, xuiz? Pois díxomo Ladislao. Deixen yo eu, moito me ten copiado. Era máis burro que a mí. Preparado xa para o pregón? Pregón, sí, claro, pregón, claro. Pois podemos empezar dentro dun momento, se che parece, Cando queira, sí. Conta como vos coñecestes, anda. É unha historia moi longa. Non, unha historia... Ai, delusión. Florencio, deixasme ver o pregón que tes preparado. Para que? Para que o lea, Galloso. Que logo, non trae el preparado seu, ou que? Sí, claro que sí. O que pasa é que eu quero contrastar co teu, porque xa sabe que ti és un erudito na materia, xa ouí falar dos teus pregóns. Vale. Son famosos. Pois nada. Habrá que ir para, non? Sí. Veciñas e veciños de Portozás, este ano temos a honra de ter connosco na festa dos franceses un pregoeiro de luxo, Galloso, o da tele. Cando queira, Galloso. Alcaldesa, amigos e amigas de Portozás, moi boas e gracias. Nunha noite fría do mes de novembro de 1922, o Bretagne, un barco da Armada Francesa capitaneado por Monsieur Boisbourden, Pero se está lendo o meu pregón. Sí, é que lle gustou tanto que preferiu ler o teu que o que O traía heroico preparado. comportamento de todos os habitantes da vila de Portozás conseguiu que non houbese ningunha víctima entre a tripulación. Así, desde esa data, a heroica vila de Portozás celebra a festa. A Armada Francesa obsequiou aos seus habitantes con innumerables agasallos que aínda hoxe en día podemos admirar. Que ben fala. Isto xa é outra cousa. É que guapo é. Bueno, de guapo. Esta é, señoras e señores, a historia do naufraxio do Bretagne e da nosa peculiar festa dos franceses, coñecida en toda Galicia pola súa singularidade. Gracias. Agora vou cantar un poquinho máis melódica que teño no meu repertorio. Tú, eu, elo. Curras. Deixa.
molestes. Outro día, me xa me botaches 3 das melódicas, 4 das outras, 7 cancións leva xa. Botalle el rei. Outro día. Vouche botar el E rei. anima. El rei ese pode ya xente os pelos de punta, Cando a campo. É o principio dun corrido, vai. Sí, vai. Curras, Sin curras. dinero, con Espera. dinero, hago siempre lo que quiero. Ela aguanta moito, tienes que ver as novatadas que lle gastábamos. Bueno, Ai, salvábame de todas, de todas, E cantas veces non te has estudiado na casa pola noite, pois se sabe. Ladislao, conta outra vez cando se atrajuou co oso do Olivetti veches que facerlle a respiración vocal. No. Sí, home, Eso non o contes que é moi desagradable. A petición da alcaldesa. Estábamos Xosé Luis Maiseu un día ali polo... Xosé Ramón Maiseu, un día polo Franco tomando os viños, non? Vaya, mira o castigo por dicir mentiras. Ladislao Estrela dos franceses man a man con Jalloso. Non sabía que teu irmán coñecera a Jalloso. E non o coñece, Paspán. Alá, José non coñece como sabe tanta cosa da súa vida. Pero non vedes que está inventando todo. Inventando todo. Tamén non és nin capaz de recoñecer ese teu irmán. Oye, Andrés, o esto me lo tengo un poquillo pesado, ¿eh? O sea, tienes que perdonar. Cargado muy a Jasioso. Ahora, unha de amor. Pura e dura. De verdade, Bella. Amada mía, adúltera, amor, mi niña mimada. Outro día veño, de verdade, e escoito un recital inteiro, pero se está se me facendo tarde, teño que marchar, de verdade, teño que marchar. Foi de verdade un placer. Gracias por vir. Moitas E grazas. aquí tes a tua casa. Onde cairás? E déixate caer máis a viudo por Bortosás, Gracias. Andrés, moitas gracias. De verdade, foi un placer. Pasei ben. Gracias a todos. Gracias. A última, o pupurri derradeiro, vai. Adiós, Jasioso. Goodbye, my friend. Chao, Vamos co micro xa. Por fin. Parece que acabou ben a cousa. A ver como facemos agora para que cale o ladillao, Como suspender? Suspenda. Jalloso, eu dixenlle, non? Vaime suspender a min. E díxome el, porque éramos, díxome, como vou facer eso, señor Couto? Canto máis te miro, máis guapa estás, Queres tomar algo? O de sempre. Non contábamos contigo. Aquí fora non hai nada interesante, decidín pasar por aquí. Faz ben. Veña, a bailar todo o mundo os de Cormelle tamén, Juan, tú, 1, 2, 3, 4, 5, agora, vai. Dentro karaoke. Bailas, Bertiña, a nosa pesa, Empezamos. Eles dous empezaron a bailar aquela fermosa canción que cantaba un percebeiro forfín. Ese que xa non viñes. Eu tamén. Mira, aquí me tes. Eso é un maroto, home de María.